Nerea, sempre igual, chegas tarde outra vez. Nerea é unha rapaza que medrou entre ruidos e nunca escolleu escoitar. Ten 17 anos e leva demasiado tempo aprendendo a facerse forte soa. Na casa, o amor confúndese cos berros e o silencio nunca chega a ser un refuxo. Fora da casa, Nerea reconstrúese. Cada paso é unha pequena rebelión. Unha maneira de dicirlle ao mundo que segue aquí, que non pense desaparecer. Leire é unha nena que vive o silencio dos corredores de clase alta, cumprindo un guión que non lle corresponde. Criada entre privilexios e imposicións, creceu baixo o peso dunha ideoloxía que os seus pais inculcaronlle na pel antes de que ela puidese elixir. É a filla da clase alta, o pilar duns valores que hoxe, máis que nunca, suponlle unha presión para a sociedade. Aos ollos da súa familia, ela é a herdeira dunha tradición intocable, pero tras esa fachada de rectitude, Leire oculta un universo de segredos e unha fragilidade que as súas compañeiras de instituto nunca verán. Hai imaxes que pesan máis que 1000 palabras, recordatorios de todo o que foi e de todo o que non soubo conservar. ¡Sentámonos! Profe, ¿qué tal los exámenes? Os exames mal, moi mal. Tedes moitísimas faltas de ortografía. Tedes erros de coherencia básicos. Non separades en parágrafos. Eu noto unha total falta de estudo. Pero, profe, se todo depende da nota, normal que solo quedamos a probar, non sei. Olivia, non é exactamente así. Pois a min na miña casa só me preguntan canto saquei, nin siquiera o que aprendín. A nota debería ser o reflexo do teu traballo. Ou do sistema, porque suspendemos e parece que xa non servimos para nada. Como se fosen os únicos problemas que temos. Sabedes que? Tendes razón. É ridículo reducir a aprendizaxe a unha cualificación numérica. Os seres humanos somos moitísimo máis que números, sexan os números do DNI ou as notas dun examen de filosofía. Hola, podemos falar uns segundos máis taquillas? Mira, deixa, non. A charla de Pablo fíxome reflexionar e creo que é hora de que tentes que realmente custa a miña idea. Pero, bueno, xa sabes que na miña casa non me van a aceptar. Agora entendo todo. Sinceramente, non imaginei que sería desta forma, pero igualmente estaría aquí para apoiarte, non? Notaste ese silencio? Alguén perdeu a lingua. Ou atopou algo novo no que pensar. Tías, vos teño que dicir algo que levo nos meus adentros moito tempo. O de Breixo non foi un simple cabreo. É que, de verdade, gústame Nerea, pero teño medo porque para os demais só son a pija, sen sentimentos. E ademais, que me vai dicir a miña nai e o meu pai que van opinar todos os demais? Leire, tía, a nosotras danos igual con quen esteas, mentre esteas ben xa está, non? Totalmente, además, hoxe Nerea te estivo mirando no corredor. Estades no mesmo barco. Zaira, creo que Leire gústame de verdade, pero que somos moi distintas, pareceme imposible. Pois ese mundo distinto non paraba de comerche ca mirada. Xa non é a mosquita morta que era antes, eu de ti intentaría.
Mirade a ese. Mima, Botouse moza xa, por fin. Bueno, e vos 4 vades a contalo xa oficialmente? É obvio, non? Máis que obvio, non?